O Camiño de Santiago sempre foi un fluxo de ideas e formas de entender a representación artística. Por iso, o Camiño, Patrimonio da Humanidade, é o primeiro grande itinerario cultural europeo. No lugar en que se atoparon as reliquias do apóstolo Santiago construíuse unha igrexa que foi crecendo, cabalgando sobre a historia e as modas do momento, combinando ao longo dos séculos románico, gótico, renacemento, barroco, nun conxunto harmónico e único, excepcional. Durante un milenio a catedral sufriu o duro castigo do paso do tempo, especialmente propiciado pola humidade e a choiva, tan persistentes na cidade de Santiago. Pero nos últimos anos un titánico traballo de restauración loita por frear a súa deterioración. A catedral tocouse en todos os seus puntos, aún queda por facer bastante actividade, bastantes cousas, pero digamos que unha parte moi importante e a veces menos visible si queda feita unha vez remate este proceso de obras. As intervencións máis coñecidas foron a do Pórtico da Gloria, que puxo ao descuberto a beleza das súas tallas e policromías, e as restauracións de torres e fachadas. Por primeira vez na historia podemos contemplar todas as fachadas e torres da Catedral de Santiago resplandecentes, ca cor orixinal da pedra, libres da capa grisada que as murchaba. Pero quedaba pendente algo fundamental: a restauración da Capela Maior e o Cruceiro, o centro mesmo da catedral, o seu corazón. Esa restauración revelou os segredos e a grandiosidade dun dos conxuntos barrocos máis importantes de Occidente, agochados durante séculos baixo densas capas de humidade, po e sucidade que ocultaban o seu esplendor. A través do proceso de restauración aproveitaremos para coñecer historia e significados dos elementos do conxunto, o altar, o camarín, o baldaquino e as pinturas que decoran as paredes da Capela Maior e o Cruceiro. Todos quedaron sorprendidos polo magnífico resultado. O corazón da catedral, altar e monumento funerario a Santiago revela agora todos os seus segredos. Pero volvamos uns meses atrás, cando toda a planta do cruceiro e do altar maior estaba ocupada por dúas estadas de 11 plantas que permitirían restaurar, dende o chan ao teito, todos os elementos integrantes do conxunto. Aquí na Capella Maior están en curso 4 proxectos: a restauración das pinturas da Capela Maior, a restauración do baldaquino, a restauración do altar de plata e, por último, foi o proxecto que entrou de último, a restauración do cimborrio, das policromías dos pilares e da parte superior do cimborrio. Noelia Márquez dirixe as obras e coordina os traballos das empresas que se encargan de cada unha. Diariamente contrasta cos restauradores o curso dos traballos, orde de execución, resultados e prioridades. Fala cos responsables da intervención na Prata. Realiza un seguimento das obras que se están a realizar no baldaquino e discute sobre as dificultades que xorden na restauración das pinturas das bóvedas e do cruceiro. A percepción da Capela Maior vai cambiar por completo. E aquí, cando fixeron todo este conxunto barroco, que debe ser un conxunto barroco dos máis importantes de España, pensaron na Capela Maior como un todo, un conxunto. Pensaron no baldaquino, nas pinturas, na plata, todo isto era pois, o que intentaban facer os barrocos, pois moi teatral, todo moi teatral. O revestimento de ouro do barroco foise escurecendo por múltiples deterioracións durante séculos e a Capela Maior perdeu así gran parte da súa grandiosidade. Pero todo seguía aí, debaixo da capa de sucidade. A restauración pretendía devolver á Capela Maior todo o seu esplendor. Esta obra es una obra de grandes dimensiones, un escenario teatral realizado a finales del siglo XVII que es fruto del esfuerzo de gran número de profesionales, no solamente los promotores del proyecto, sino también arquitectos, entalladores, escultores, policromadores, doradores, un sinfín de profesionales que con su esfuerzo hicieron posible esta obra. Están recogidos en las fuentes documentales los materiales utilizados. Por ejemplo, se nos habla de la gran cantidad de panes de oro que compraron, unas 740.000 piezas traídas de Madrid, de Valladolid y Sevilla. Haciendo el cálculo, hemos estimado que hay una superficie dorada de más de 2.000 metros cuadrados. Para entender este conxunto hai que entender cada unha das partes que o compón, así que empezaremos polo principio. Desde antes das obras do barroco no século XVII, a catedral sempre estivo presidida por unha imaxe moi especial, a de Santiago en cátedra, o apóstolo que abrazan emocionados os peregrinos ao final do seu longo camiño. Esta imagen que tenemos de Santiago in cátedra, como San Pedro en Roma, es muy interesante porque es la única que ha sobrevivido del altar medieval. Se piensa, yo creo que con acierto, que está presidiendo la Capilla Mayor y la Catedral desde el año 1211, por acción del maestro Mateo. El maestro Mateo no solo hace el Pórtico de la Gloria, sino que reestructura en buena parte el edificio de la Basílica y también la escenografía de presentación de la imagen del apóstol. Con anterioridad a esta imagen no había una imagen del apóstol, ¿no?, como tal. Houbo moitos intentos de arcebispos e do cabido mesmo de substituir esta escultura realizada polo mestre Mateo por outra máis moderna, máis acorde cos gustos da época. Pero a devoción popular sempre venceu e grazas a esa devoción o Santiago de Mateo, o apóstolo dos abrazos, segue presidindo a Capela Maior da Catedral. Dicíase que esta imaxe que imparte os ensinos de Xesús nunha cadeira podería confundirse ca de San Pedro, polo que se lle engaden algúns motivos xacobeos diferenciais. Así, no barroco, case 500 anos despois da creación da escultura, o Santiago en cátedra verase adornado por unha esclavina, unha cabaza de prata, un bordón e ata unha man para sostelo que, ademais de diferencialo de San Pedro, dotarán a imaxe dun empaquetado máis acorde co barroco. O resultado, despois da restauración, é este exemplo de mestura entre a figura románica e os seus adornos barrocos, un reflexo do que é en sí mesma a propia Catedral de Santiago. Era a referencia fundamental ao lugar do apóstolo. Aí estaban os restos do apóstol, pero non se podía chegar a eles. Esa escultura, de algún modo, facía patente o que o peregrino viña a venerar na Catedral de Santiago. E, por suposto, o que o peregrino viña a visitar a Santiago eran fundamentalmente os restos do apóstolo, que están xusto debaixo da imaxe que abrazan. Dous factores propiciaron a completa renovación da Capela Maior no século XVII: a chegada a Santiago dun gran xenio emprendedor, José de Vega e Verdugo, E un xeneroso donativo de Filipe IV. Filipe IV reafirmou a Santiago como patrón das Españas e ofreceu un xeneroso donativo para construirlle un novo retablo que adornase a súa tumba. Pero o que en principio ía ser un simple retablo acabarase convertendo nunha colosal obra de arte. E boa parte da culpa tívoa José de Vega y Verdugo. Hacia 1650 tenemos como fabriquero de la catedral, es decir, el canónigo encargado de las obras de la catedral, de renovar la catedral o de mantener la catedral, a un personaje muy singular que se llama José de Vega y Verdugo, que es un hombre educado en Madrid, en la corte, es noble, y en Roma, ha residido en Roma y ha conocido el esplendor del barroco romano con Bernini, Borromini y Pietro della Cortona. Al ocupar este puesto de canónigo fabriquero, es decir, encargado de la fábrica, del edificio de la catedral, convence al resto de la mesa capitular de reformar, renovar la presentación del apóstol. No solo la capilla mayor, sino en sí toda la basílica, ¿eh? Particularmente el exterior de la basílica, la presentación del edificio, que es forrado por estructuras barrocas, solo nos damos cuenta de que es medieval cuando estamos en el interior, y de presentar la imagen del apóstol en medio de una escenografía completamente nueva y con un estilo que llega de Italia, que es el barroco. O Cabido aposta polo proxecto e o diñeiro que Filipe IV achegara para o retablo destínase ao baldaquino. Vega e Verdugo reúne os mellores artistas locais e foráneos e encarga ao arquitecto entallador máis prestixioso da corte, Pedro de la Torre, un proxecto para presentar a imaxe de Santiago e as súas reliquias. Concíbese a creación dun conxunto completo e armónico, o camarín, o baldaquino e as pinturas murais. É o lugar que impulsa a elevación do baldaquino. O baldaquino está impulsado desde o camarín. O camarín é o lugar donde o propio apóstolo sedente indica: "Aquí están os restos do apóstolo". E a partir de aí se eleva. Un peregrino que se embarcaba na perigosa aventura de percorrer tantos quilómetros para chegar a Santiago chegaba a sentir unha familiaridade, un forte vínculo co apóstolo, de aí o rito pouco habitual de abrazalo. Os peregrinos, ca construción do camarín, poderán seguir abrazando o apóstolo sen interromper o que acontece diante, no altar. Antes tíñanse que empolicar por unha escaleira, poñíanlle o seu chapeu e o seu bordón e despois abrazábano, como reflicte esta miniatura do cartulario de Tournai do século XV. Na parte de atrás do camarín está representado o regreso dos restos do apóstolo desde Xerusalén. Os seus discípulos, Atanasio e Teodoro, traen ao seu mestre nunha mítica embarcación de pedra cruzando o Mediterráneo. Cumpren así a tradición de enterrar os apóstolos da Igrexa nos lugares en que predicaron, neste caso, en Galaecia. Encima do camarín está representada unha escena presidida por unha representación de Santiago Peregrino. Na capela maior hai tres imaxes do apóstolo que retratan as súas diversas facetas: o Santiago en cátedra, o Santiago Cabaleiro e a máis descoñecida das tres, este Santiago Peregrino. O Santiago Peregrino está acompañado por catro reis de xeonllos ante el. Si a esta imagen le rinde culto el pueblo, con el abrazo y el beso, en un nivel superior, es decir, marcando una jerarquía superior, tenemos a Santiago vestido de peregrino sobre un altar y cuatro reyes arrodillados, sin corona, rindiéndole homenaje, rindiéndole pleitesía. Son cuatro reyes vinculados con la historia de esta basílica. Y son cuatro reyes que el Cabildo elige, entre los muchos que hubo en la historia de la Iglesia, para recordar la vinculación de la Casa Real con el apóstol. Para alixeirar o peso do conxunto, como gran parte das esculturas do baldaquino, estes reis están ocos e incluso se lles pode sacar a cabeza para realizar así mellor as tarefas de limpeza. O rei máis antigo dos catro representados é Afonso II, considerado o primeiro peregrino. No ano 813, un ermitán chamado Paio observa unhas luminarias extrañas nun bosque próximo. Alí descobre unha tumba moi rechamante. Comunícallo a Teodomiro, bispo de Iria Flavia, que pon o feito en coñecemento de Afonso II. Afonso II viaxa de Oviedo a Santiago para verificar que a tumba e os restos son os do apóstolo. Confirma o descubrimento e decide fundar unha igrexa para albergar o seu sepulcro. Ese santuario irá crecendo ata converterse na actual catedral. O segundo rei é Ramiro I, que vence na batalla de Clavijo e que funda o voto de Santiago. Fernando o Católico está xunto ao apóstolo para impoñer un novo voto, un donativo para a Igrexa Compostelá. E por último, Filipe IV, que funda a ofrenda nacional pola que cada 25 de xullo tiña que vir o rei cunha arca cun donativo de ducados de ouro para a catedral e o culto xacobeo. Enriba do camarín e o conxunto dos catro reis está o baldaquino. A súa construción resultou moi laboriosa. Foi tallado por pezas no claustro da catedral e non comezou a súa montaxe ata anos despois. Vega e Verdugo dirixiu as obras desde o seu inicio, en 1654 ata 1671, e Domingo de Andrade foi o responsable da fase final ata a súa conclusión en 1677. A intención inicial de Vega e Verdugo era crear un monumento funerario a Santiago inspirado no baldaquino de San Pedro en Roma, pero esa idea inicial presentaba grandes dificultades, porque os espazos eran moi diferentes e o de Santiago moito máis pequeno. O proxecto iniciouse sobre os planos de Pedro de la Torre, que non se conservan, pero posiblemente Domingo de Andrade modificou estes planos orixinais, ca intención de alixeirar a estructura do moble e foi o responsable do seu remate en pirámide. Para soster todo o conxunto do baldaquino deséñanse uns grandes anxos tenentes que simulan sostelo, aínda que en realidade o que fan é ocultar as traves que conforman todo o sistema de tesoiras e estructuras de madeira. Un proyecto de tal magnitud es importante también adecuar el método de trabajo. y los criterios a estas dimensiones. Lo primero que debe hacer es formarse un cualificado equipo, no solamente de restauradores, también hay otros colaboradores como biólogos, químicos, fotógrafos, especialistas que aportan también sus conocimientos para conocer el estado de la obra y así definir el método de trabajo, cómo intervenir. Lo más importante y lo primordial en este tipo de obras es estabilizar los materiales. En este caso concreto se han realizado unas labores casi durante 5 meses de carpintería aplicada a la restauración, revisando ensambles, piezas, anclajes, para reafirmar y garantizar que el conjunto permanece estable. Estos son os reforzos novos que se tuveron que facer porque realmente hai vigas, vedes que están dañadas, esta todavía sujeta, está en bastante bo estado, todo o que estaba carcomido limpiouse, tratouse, non ten ningún perigo, pero había trozos que sí, que xa non soportaban o penso que ten esta estrutura o baldaquino. Entonces, o que se fixeron foi facer refuerzos como estes que vedes aquí, que están feitos con madera de castaño, que se trouxeron da cuberta de Bonaval. En Bonaval están facendo unha cuberta nova, entonces nós aproveitamos a madeira que é da mesma época para facer todos os refuerzos interiores que necesitábamos do baldaquino. Gran parte das figuras están ocas para que o peso non sexa excesivo. Desde preto vese o interior das figuras, pero desde abaixo simulan ser macizas. O baldaquino presenta figuras realizadas a diferentes escalas. Un auténtico mosaico de pezas de madeira ancoradas á estrutura xeral por sistemas que constitúen unha proeza arquitectónica. Pois agora mismo imos iniciar os procesos no último dos tenantes que queda por intervir. Son oito e queda este. O primeiro proceso sería unha limpeza de polvo, ten un polvo acumulado moi importante de moito tempo. Vedes que se acumula sobre todo nas superficies horizontales e afecta moi negativamente a policromía, entón o primeiro limpar o polvo. E despois o seguinte sería unha limpeza física e química, digamos, mediante geles e mediante disolventes, e eliminación de repintes, porque ten varias capas, nas analíticas saliron varias capas de repintes, non todas están en bo estado, e a idea é deixar os anxos cun aspecto homogéneo, cun aspecto saludable. No momento en que sacamos este po, descubrimos alteracións nas imaxes, como fendas, faltas de policromía. Tamén vemos os repintes que serán eliminados no seguinte proceso, que sería a limpeza xa con xeles e disolventes. Na restauración do baldaquino utilizáronse desde as técnicas máis tradicionais ata as máis modernas, como a estes rayos láser que permiten ver máis aló das apariencias, para así distinguir en que parte intervir eficazmente. La restauración, aparte de ser una intervención empírica, física, que intenta sacar a la luz la parte bonita de la obra de arte, hay también un trabajo de gabinete que consiste en el reflejar en mapas temáticos todo lo que se hace encima de la superficie, para que en el futuro los siguientes restauradores, dentro de 30 años, 40 años, que pondrán mano a esta obra, ya sabrán lo que se ha realizado al día de hoy. Pois nós estamos aquí traballando co tenante, neste caso a nosa labor como restauradores e conservadores de bens culturais consiste un pouco na que sería a labor dun doutor ou dun médico para todos nós, para calquer persoa. Entón, o que facemos é, primeiro, antes de nada, como unha conservación preventiva. Nós estudiamos todas as casuísticas que poden ter as pezas e os bens que vamos a tratar. Neste caso, o que fixemos foi unha limpeza superficial do tenante, quitamos o pó, esta suciedade que se vai acumulando ao longo de todos os anos, e despois o que fomos facendo foron limpezas químicas, e sobre todo físicas, para poder retirar estos restos que están máis incrustados. Incluso nalgunha zona tuvemos que retirar parte de repintes antigos. Fomos pouco a pouco hidratando tamén a pintura que quedou máis seca e máis desaderida da superficie e fómola sentando para que non houbera máis pérdidas do original. Aquí está influyendo mucho la humedad relativa que hay ambiental en la aplicación de los barnices cuando tenemos que dar las capas de protección. Estamos encontrando que los tiempos de secado tienen que ser más prolongados, porque si no se produce un efecto que es el pasmado, que se pone blanquecino. Entonces, bueno, eso sí que es una particularidad debido a la presencia de humedad. Que o ouro luzca en todo o seu esplendor, porque ao final a calidad de ouro que hai aquí é espectacular. Eu en toda Galicia nunca vin algo así. Entón, a hora de recuperalo tamén é mellor, luce mellor, responde mellor. El baldaquino podemos decir que consta de dos partes. La parte inferior, que son las columnas salomónicas y el dosel con el casetonado, y luego la parte superior, que es esta doble pirámide que tenemos delante, que remata con la estrella que guió a Pelagio y le permitió descubrir la tumba del apóstol, y que una vez instalado el mueble, en 1677 se le encarga al mejor escultor que había en Galicia, que era Mateo de Prado, el conjunto extraordinario de este Santiago. Está dispuesto a manera de una aparición, surge de repente del baldaquino, está suspendido en el aire para ser visto desde abajo, desde las naves. No vemos todos esos herrajes que tienen en la espalda, que son impresionantes. El efecto es espectacular, está con el caballo suspendido en el aire, con una espada que llevaría en esta mano desenvainada y su estandarte con la cruz de Santiago roja en la otra, apareciendo como en la victoria de Clavijo, como en la aparición de Clavijo que dio lugar a la victoria de Clavijo y a la cancelación del tributo de las doncellas a los musulmanes. Está vestido de militar, con la cruz de Santiago en el pecho, es decir, como un miembro de la Orden de Santiago, una capa y luego, como una cita a su faceta de protector de los peregrinos, lleva también el sombrero de los peregrinos con la concha y dos bordones cosidos al mismo. Pero a Capela Maior agocha moitos segredos, como que o cabalo branco de Santiago non é exactamente branco. Tradicionalmente se habla del caballo blanco de Santiago. Durante esta intervención ha cambiado algo su aspecto. Esta es una de las esculturas en las que hemos intervenido de una manera más especial. Se ha hecho un estudio documental muy interesante que ha aportado datos que nos han ayudado a conocer la técnica de ejecución del conjunto y también nos han ayudado a determinar los procesos de restauración. En especial, volviendo a la figura del caballo, presentaba un aspecto, una capa grisácea, tampoco era exactamente blanco, que, bueno, pues que se hacía muy pesada y se intuían en algunas zonas los restos de su policromía original, del estofado. Se decidió Previo a una serie de estudios y de catas, retirar este repinte para recuperar el aspecto que luce ahora. Estos trabajos se apoyaron también en estudios físico-químicos mediante una toma de muestras que arrojaron datos interesantes sobre la técnica de ejecución, que se trata de la madera recubierta con lo que es una preparación clásica de sulfato de cal y cola y con varias capas de recubrimiento. Una primera de oro, oro fino, y luego un temple que es grafiado, que hace este dibujo del peleteado. Los estudios analíticos han aportado datos interesantes. El oro aplicado es un oro de 23 quilates. El oro más puro es de 24, prácticamente no existe en la naturaleza, con lo cual podemos comprobar cómo se utilizó un oro de la máxima calidad, no solamente para dorar el caballo, sino para toda la obra. Santiago, no seu cabalo branco, parece voar sobre a nave. Outro dos segredos da Capela Maior. Como é posible este prodixio? La figura de Santiago está sujeta, por una parte, al caballo mediante este anclaje y, por otro lado, va sujeta la pieza al baldaquino, a la estructura, por este otro anclaje que se dobla aquí y vuelve. El caballo no apoya sobre ninguna estructura de madera, está totalmente volado. Este es el único sistema que lo sujeta. Es una obra que debía ser muy impactante porque a la vista está galopando, está cabalgando sobre la capilla mayor, sobre la nave central, entonces debía ser una imagen realmente espectacular e impresionante cuando se terminó. No interior do monumento, Noelia descóbrenos algún outro segredo da Capela Maior, como un debuxo dun cabalo que probablemente algún entallador fixo nun momento de descanso, como homenaxe ao cabalo branco e dourado de Santiago. El objetivo es monumentalizar la tumba del apóstol y también enseñar al creyente, al fiel, mediante algunos elementos particulares. En este caso, las cuatro virtudes cardinales, o también llamadas virtudes morales, nos enseñan o quieren mostrar al fiel, al creyente, cómo a través de la razón, iluminado por la fe cristiana, debe trabajar su conducta, su moral, y debe afianzarse en cuatro pilares capitales. As catro virtudes cardinais que acompañan o apóstolo están nas catro esquinas do baldaquino. A virtude da prudencia represéntase cunha serpe nunha man, porque é un animal que avanza ca cabeza, e noutra man sostén un espello que simboliza o coñecemento dun mesmo. A virtude da fortaleza porta unha columna que ven ser o piar que sustenta a arquitectura tamén da alma, do espírito e da razón. A virtude da xustiza represéntase cunha balanza que indica o que é verdade e o que é mentira, e cunha espada para castigar o culpable. Por último, a temperanza sostén unha xerra e unha copa de viño, símbolos do pulso firme e o comedimento. Xunto ao baldaquino e o camarín, a intervención na prata foi outro rigoroso traballo de restauración na Capela Maior. Aquí estamos no taller de restauración de plata. O proxecto de restauración desta zona corresponde á intervención de toda a plata que ten alrededor o apóstol, todo recuberto de plata que está o camarín, as gradas, o sagrario, bueno, as reixas. Aquí a verdad que hai unha gran cantidad de plata dunha calidad, vamos, impresionante. E despois tamén comentarvos que o que fixemos aquí basicamente foi desmontar todas as pezas. Desmontamos todo moi minuciosamente, peza por peza, limpouse todo, revisouse estructuralmente que todas estuveran en condicións e, unha vez que tuvemos as pezas, pois, limpas, en condicións e barnizadas e protegidas, volvemos a montalas, pois, outra vez todas no seu sitio. 10 anos despois do remate do baldaquino, en 1686, nomean como arcebispo de Santiago a Antonio de Monroy. Grazas a él, o camarín e o baldaquino completaron o seu esplendor barroco cunha profunda renovación da ourivería e a pratería do altar. Probablemente cando o novo arcebispo se achegou por vez primeira á catedral debeu quedar sorprendido polo escaso valor do altar maior do apóstolo, polo que decide renovalo e enriquecelo. Monroy financiou a prata que gornece o altar, a cadeira e a peaña para o santo, a xoia, a esclavina e cabaza, o pectoral, o sagrario, chanzos e outros elementos que conforman o altar. Todo seguindo as pautas artísticas do barroco e completando así o estilo do conxunto. Esta é a restauración da figura de Santomé na traseira do sagrario. Monroy, de orixe mexicana, adquiriu o sentido da magnificencia de Santomé de Aquino. Esa magnificencia induce a empregar riquezas en obras materiais esplendorosas, especialmente naquelas que atanguen ao culto divino. Debido a la complejidad que tiene el altar y el número de piezas que lo componen, decidimos hacer un levantamiento fotogramétrico en 3D para, a través de él, poder extraer, pues, las ortofotografías que nosotros consideráramos necesarias. Estas ortofotos, en esos programas de edición, podemos medir exactamente lo que miden cada una de las piezas, porque tiene un error aproximadamente de 1 milímetro, y en estos levantamientos planimétricos marcar las diferentes patologías, tanto estado de conservación, los elementos constitutivos, las partes que lo conforman. O altar é de grandes dimensións e está realizado íntegramente en prata e prata sobredourada. Vai fixado sobre unha estrutura ou alma de madeira que o dota de consistencia. Estas peculiaridades, a gran profusión de prata e as súas dimensións fan que sexa un elemento moi singular, único. A prata que o constitúe extraeuse da fundición do antigo altar que estaba na capela maior e de prata que o arcebispo Monroy mandou traer de México. As análises realizadas revelan unha gran pureza, próxima ao 99%. El criterio que hemos seguido en esta intervención ha sido de máximo respeto hacia el original, primando las labores de conservación y incidiendo sobre el estudio y análisis de cada una de las piezas. En líneas generales, la intervención ha consistido en una limpieza de la plata y de la plata sobredorada y el tratamiento de los materiales menos nobles, los hierros, que eran materiales de fijación o de unión entre piezas. También se ha tratado de corregir, pues, las deformaciones que se habían producido a lo largo del tiempo debido a la manipulación de las mismas, ya que la plata es un material muy dúctil y esa plata, pues, ha ido desmontando para su lustre y su limpieza a lo largo de los siglos, y eso ha producido daño. Varios talleres interveñen na súa execución. Antonio de Montaos executa o frontal do altar en 1695. O magnífico prateiro salmantino Juan de Figueroa realiza pezas de gran nivel como son o sagrario, o báculo do apóstolo, o pectoral, a esclavina do santo, a gloria e elementos dun alto nivel artístico e compositivo. Tamén interveñen outros artífices como son Juan Pose, que fai as bancadas. Con posterioridade, o taller dos irmáns Pedra realiza as reixas de prata que están xunto ao altar. Todos los talleres que intervienen en la realización de las piezas dejaban su marca, su impronta y el lugar de procedencia. También había otras marcas, como eran las de contraste o incluso de triple contraste, para marcar la autenticidad y calidad de la plata. También había otras marcas, como podemos observar en estas piezas, que debido a la complejidad de compositiva y de ejecución, los propios artífices lo que hacían eran marcar, ¿veis?, incisos, números que estaban grabados en las piezas para que pudieran encajarlas perfectamente. Las columnas están limpias, desmontadas en todos sus elementos y me parece interesante mostraros cómo están dispuestas en el sagrario. Primero el pedestal y la basa. Después el vástago de madera. El fuste. Bueno, más o menos. Y por último el capitel. Estas columnas salomónicas tienen la particularidad de ser una réplica de las del baldaquino que tenemos aquí al lado. La reja es uno de los elementos singulares del altar. Hay muy pocos ejemplos de rejas que estén prácticamente íntegramente hechas con plata. Presenta un laminado de aproximadamente unos 2 milímetros y tiene unos capiteles y piñas prácticamente macizas. Este tipo de pezas son reproduccións de, bueno, como prototipado, porque temos zonas nas gradas, na parte baixa, que faltan as esquinas orixinais. Entonces o que facemos é, pois con este molde facemos un prototipo, como vedes, e despois damoslle unha pátina dorada para que se integre na obra. Sempre, por suposto, distinguindo das pezas orixinais. Estos son as tuercas dos tornillos, das cerraduras, que son estas, as cerraduras de todas as reixas, e con unha peza orixinal o que fixemos foi un prototipado, e o que facemos é que a cerradura, como vedes, Recupere o seu aspecto original. Estes tornillos pois son copias, pero non ten nada que ver con que ti teñas aquí, pois fijadevos, un tornillo pois industrial de malísima calidad. Para documentar fotográficamente las diferentes partes que componen el altar, al tratarse de piezas de plata y tener una superficie muy reflectante, utilizamos estas cajas de luz. Lo que hacemos es introducir los objetos dentro para impedir que se puedan producir brillos especulares. Este tipo de luz, que es muy homogénea, lo que nos permite es una observación muy precisa de las piezas. Es decir, nos puede aportar información acerca del tipo de suciedad, si tienen barnices. Aquí podemos ver una pieza antes del proceso de limpieza y otra pieza ya una vez limpia. Y veis cómo que en esta caja se ve muy bien esa diferenciación. Una vez colocadas las piezas, lo que hacemos es cerrar totalmente la caja de luz, colocamos la cámara Pero de todas as intervencións realizadas na Capela Maior, a que presentou máis dificultades foi a das pinturas das súas bóvedas e paredes. Nestas fotos de antes e despois da intervención apreciamos a gran diferenza no aspecto xiral da Capela Maior, cas bóvedas ennegrecidas e cas pinturas recuperadas despois da restauración. De feito, a deterioración das pinturas era tal que houbo grandes dúbidas sobre se chegarían a recuperarse. A situación na que se encontraban as policromías era terriblemente mala. Ademais, a apariencia externa era calamitosa. Eu sempre pensei que iba a ser moi complicado a recuperación. A verdad que o panorama era espectacular, pero de mal que estaba, todo oscuro, craqueladuras de tamaño das nosas mans, as telas de araña atravesaban de unha queladura a outra, todo super oscuro, apenas se vían figuras, e entonces nos, claro, sin saber que despois traballaríamos aquí, nos decíamos, buah, pobre do que lle toque traballar aquí e arreglar, entre comillas, todo esto. Vimos que el estado era catastrófico, o sea, parecía que no tenía solución, parecía que, empezando porque no se veía qué era lo que había, porque estaba todo tapado con un último repinte verde, que en su mayoría estaba ocultando la pintura, y por otro lado las sales producidas por las humedades que había desde las cubiertas exteriores, que producía un velo blanquecino, el polvo, la suciedad, incluso había colonización vegetal, había hongos, pues todo eso ocultaba la policromía, con lo cual no se veía bien el estado ni lo que se conservaba ni el estado en el que estaba. Nese momento non se sabía que porcentaxe de pinturas orixinais se conservaban, tampouco a súa técnica de execución nin as súas patoloxías. Había, non obstante, un estudo histórico artístico feito por Miguel Taín con base na documentación da catedral. Ya en el Códice Calixtino se nos habla de una catedral pintada. Ya Celma pintó a principios del XVII, en estilo renacentista, con grutescos, esta capilla mayor y estas bóvedas. De hecho, nos habla de una gigantesca concha en esta zona de la del ábside. Posteriormente, Vega y Verdugo, para disolver, continuar no puede destruir la basílica románica, que se le hace pequeña y oscura, pero sí la puede disolver con estrategias, con materiales que refulgen. Y para la capilla mayor, para estas bóvedas, diseñó cubrirlas de pan de oro, ¿eh?, y pintar encima motivos jacobeos. No sabemos por qué esas pinturas se deterioraron. Y en 1764, 1766 se le encargó a un pintor local, Gabriel Fernández, el conjunto que tenemos ahora a la vista. Cando o equipo de restauración subiu ás bóvedas, comprobou que o estado das pinturas era catastrófico, polo que se decidiu realizar un minucioso estudo para valorar se era posible recuperalas. Estuvimos revisando toda la superficie pintada milímetro a milímetro, porque vinimos con microscopios a ver la secuencia de color, hicimos pruebas de tratamiento, cogimos muestras para que se identificasen las patologías que tenía, para ver los problemas principales, qué era lo que estaba degradando de esa manera tan importante las pinturas, que sobre todo era las entradas de agua constantes desde tiempo inmemorial. De esa manera identificamos que había tres policromías completas y la técnica de ejecución de cada una de ellas. O primeiro era restaurar as cubertas para eliminar as entradas de auga, pero no estado en que estaban as pinturas, as vibracións que producirían as obras poderían acabar co pouco que quedaba delas. Se proyectó una primera fase de restauración en la que trabajamos durante 6 meses, 2017-2018, en la que se hizo la fijación de las pinturas, porque los levantamientos y los desprendimientos de las pinturas eran tremendos. Entonces, lo que había que hacer era sujetar la pintura otra vez al soporte, a los morteros. Durante a fase de estudo tamén se realizaron probas de tratamento e un calendario de actuación. Estudouse con microscopios os estratos de cor que se conservaban. Descubríronse as tres policromías completas. A policromía que se decide recuperar é a terceira. La tercera policromía corresponde al periodo rococó. Está datada en 1767. Hay una gran presencia de oro y tonos ocres, también al óleo, en algunos sitios sobre una capa de preparación blanca y en otros sitios sobre una capa de mortero. Los fondos están pintados de colores claros, en contraste con el oro, y la gama cromática es corta. Lámina de oro, colores ocres y fondos blancos, en general de arriba abajo. En las columnas de abajo, porque también no solo están las bóvedas, sino en las columnas de abajo se han imitado jaspes, en los capiteles también son todos dorados y los fustes de las columnas están pintados con imitación de piedras, de jaspes, de marmoleado. También es una pintura muy decorativa, ¿no?, porque el conjunto, en contraste con el oro y con los tonos dorados de las partes bajas, que son verdes y rojizos, pues hacen un espacio muy armónico. Despois da intervención, esperouse 2 anos para que as pinturas secasen. Durante todo ese tempo controlouse a humidade e a temperatura. Logo do acondicionamento das cubertas, melloraron moito as condicións. E así comezou un proceso difícil e laborioso. Foise alternando a fixación e a limpeza. Volveron a aplicarse inxeccións para solucionar os problemas de desprendementos de placas grandes de pintura do muro. Volveron consolidarse morteiros e así unha e outra vez ata que o conxunto mural quedou fixado. En esta fase ahora estamos ya protegiendo las bóvedas, ya se han protegido gran parte de todos los muros y arcos que están en los pisos inferiores y estamos haciendo la fase de reintegración. Es un conjunto mural que está a muchísima altura y si no se reintegrase, pues se vería manchones en la bóveda, con lo cual estamos ahora todo el equipo reintegrando y luego se volverá a aplicar una protección final para dejar ya las pinturas totalmente protegidas. Cando se empezou a intervención, non se podía saber ata que punto podería completarse, se atoparían rastros suficientes das pinturas. Finalmente, despois de todos os procesos de limpeza, atopáronse os trazos para facelo, sempre seguindo os rastros da pintura orixinal oculta baixo a sucidade e os repintados. O obxectivo era que a obra se puidese ler en conxunto desde o chan, sen faltas de policromía que a fixesen incomprensible. Un dos segredos mellor ocultos na Capela Maior durante séculos estaba diante de todo o mundo, agochado no seu esplendor polo implacable paso do tempo. Pero unha vez recuperadas, cal é o significado das pinturas das bóvedas da Capela Maior? Toda la arquitectura está cubierta de pan de oro y encima se han pintado motivos jacobeos, de exaltación jacobea, de apótesis jacobea. De hecho, todo esto comulga muy bien con el último piso del baldaquino, donde los ángeles llevan sus estandartes victoriosos y donde aparece ese Santiago militar. ¿Por qué? Porque, si os fijáis, todos los flancos de las bóvedas están con motivos de ángeles llevando estandartes y trompetas victoriosas. Y en el centro de cada tramo tenemos un símbolo, un emblema jacobeo. En el primero, la concha, con los dos bordones cruzados en aspa, aludiendo a la faceta de peregrino. En el segundo, esta gigantesca cruz jacobea del apóstol Santiago, que la que llevan los militares de la Orden de Santiago sobre una aurea de oro, sobre una estrella. La tercera lleva la palma martirial rodeada por una corona de laurel, símbolo de la victoria. Y por fin, en el último tramo, en el cascarón del ábside, dos ángeles llevando hacia el cielo los restos del apóstol. Una de las cosas que me imagino que se comentará cuando nosotros vayamos de aquí y se vean las pinturas es que si se han pintado o ya existían, ¿no? No, no se han pintado, estaba todo, únicamente lo que se ha ayudado es a que se entienda, ¿no? Se ha completado únicamente esas lagunas de policromía que había que distorsionaban el conjunto, pero no, todo estaba debajo de la suciedad y la pintura. Nunca pensamos que íbamos a chegar a este grado de recuperación de policromía. A verdad que pensábamos que sí, que íbamos bueno, a recuperar, pois, un pouco a silueta, que podía haber ouro, que podía haber en moitas catas que fixemos, víase que sí, que estaba aí, pero nós, a verdad, que non estábamos seguros de que podéramos chegar a este grado de restauración que chegamos, que, bueno, eu creo que o podedes ver e apreciar, que a verdad que estamos moi contentos do traballo que aquí se fixo. As pinturas das bóvedas da Capela Maior prolónganse cara abaixo ata o altar e polo cruceiro. Despois de estudar os revestimentos pictóricos das paredes da Capela Maior, cruceiro e ciborio, chegouse á conclusión de que sempre se interviñeron conxuntamente. Os piares do cruceiro e o ciborio ocupan un lugar central. No cruceiro celébranse as misas para que os peregrinos poidan vela desde o transepto. Lánzase o botafumeiro e é a antesala de toda a Capela Maior, polo que a súa restauración é moi visible e envolve de luz e cor o centro da catedral. Los principales problemas que había eran las filtraciones de agua, sobre todo en la zona de las trompas, que son las cuatro esquinas que sustentan la bóveda. Estaba la policromía muy húmeda y los morteros también, había colonización biológica, había sales y la policromía, al perder los aglutinantes, estaba toda desprendida. Hacia abajo, en las columnas, los problemas no eran tanto de las humedades, pero sobre todo ya era más de las actuaciones que se habían realizado posteriormente. En la base de las columnas, como está a la altura del ser humano, pues ahí ha habido muchas restauraciones y algunas mejor solucionadas que otras. El cimborrio va a dar luz, porque si miramos las fotografías antiguas, la documentación que hay, se percibía que había colores, pero realmente era una capa oscura por completo. Aquí. Sí, así mucho mejor. Estamos indo co ordenador vendo as fotos de inicio do estado de conservación e sacando as fotos agora, despois da actuación, que salgan o máis parecidas posibles en canto a encuadre, enfoque, e se ve a diferencia do antes e do despois. Efectivamente, a obra está rematada, pero hai que ver ahora como evoluciona, como é capaz de enfrentar o paso do tempo e da climatoloxía. Hai que facer un proxecto sempre de conservación preventiva e, por tanto, programas que permitan manter a perdurabilidade do traballo executado. As obras de restauración que se acometen ahora, neste tempo, exixen xa nos procesos previos de elaboración de proxecto unha documentación completísima. Son moreas de documentos. Vainos exixir, entendo, que unha vez remate esta fase tamén teñamos que dedicar un tempo a ordenala, a darlle coherencia, estructuración e seguimento para poder contrastar as distintas situacións, os distintos momentos e as distintas solucións, porque o que procuramos desde o primeiro momento foi a coherencia da intervención. Los visitantes se van a sorprender mucho porque no creo que mucha gente supiera que aquí estaban todos estos colores y que en la capilla mayor estaban todos esos diseños de ángeles y de motivos en torno al apóstol. Se intuía, pero no se veía. Entonces yo creo que esto lleva 100 años oscuro y todo el mundo que venga se va a sorprender muchísimo. Los compostelanos y los peregrinos vamos a poder ver en conjunto lo que se diseñó entre los siglos XVII y XVIII para la presentación del culto al apóstol Santiago. Cuando los fieles y peregrinos vean por primera vez todo el conjunto, con una iluminación adecuada y con el oro y la plata que cubre el camarín refulgiendo, va a ser algo espectacular. Veamos ahora en los próximos meses, cuando esto se reinaugure con la nueva luz, si podemos conseguir recrear, a lo menos un poco, esa escenografía barroca de presentación del apóstol Santiago en sus tres facetas, como evangelizador en cátedra, como peregrino, vestido de peregrino con su bordón sobre el camarín, y como soldado de Cristo en el baldaquino.